As obras de Manuel Ayaso e a súa biblioteca pasarán a formar parte do patrimonio de Ribeira en cumprimento da vontade do autor falecido hai preto de 3 anos. O acordo unánime do Pleno para a aceptación deste legado inicia o camiño para inventariar e catalogar as máis de 2000 obras doadas, así como a apertura dunha sala de exposicións que manteña viva a memoria do xenial artista ribeirense. Que don Manuel Ayaso lega ao Concello de Ribeira a obra e a biblioteca que non se encontre do que é pois dentro da súa vivenda, senón pois nun estudio que tiña o señor Ayaso. E o obxectivo pois deste legado é preservar no tempo a obra e a figura do artista galego a través da promoción, da difusión e da catalogación da súa obra pictórica e documental. A tal fin, deberá inventariarse e catalogarse toda a obra cedida e expoñerse ao público nunha sala específica destinada a este autor na que se expondrá a súa obra pictórica e a súa biblioteca pictórica. Ese tamén é un dos requisitos que nos deixa pois este legado, nun plazo de 5 anos poñer a disposición pois da obra de Ayaso unha sala ou un espazo, non, para esa fundación e para albergar toda esa obra do artista. Mentre se traballa na posta en marcha desa sala de exposicións permanente, o Concello desenvolverá mostras temporais para seguir a difundir a obra de Ayaso, fillo predilecto do municipio que sempre amosou a vontade de que o seu inxente legado artístico fose patrimonio de todos os ribeirenses. Quen coñecía a Ayaso e falaba con el con certa frecuencia, pois el sempre dicía que quería que a súa obra perdurase en Ribeira, se quedase en Ribeira e que fose parte pois dese patrimonio ribeirense. Polo tanto, no seu momento tamén aquí se truxo unha iniciativa para facer a Fundación Manuel Ayaso, que contou pois co beneplácito de toda a corporación, e que pois temos que empezar a dar pasos para que esa fundación e para que este legado pois sexan unha realidade, non